A primeira edición do Congreso de Mobilidade Sustentable e Medios de Transporte FP Galega botou a andar este xoves no Auditorio de Vilagarcía. Isto organizado polo IES Vilalonga e o CIF de Fontecarmoa. O evento é un punto de encontro entre o estudantado de profesorado de FP e empresas do sector da automoción. Esta mañá era o presidente da Xunta acompañado polo alcalde de Vilagarcía o encargado de inaugurar a cita. Alfonso Rueda aproveitou para lanzar un importante anuncio que afecta á formación profesional. O vindeiro curso Galicia terá a oferta de FP máis alta da súa historia. Imos presentar a oferta de emprego, a nova oferta de emprego público de formación dual que vai ser de formación profesional, que vai ser a máis ambiciosa da nosa historia e insisto, veu crecendo dende o ano 2009, pois a que presentemos a nova para o seguinte curso vai ser a que máis prazas teña de todas as que se fixeron, simplemente porque estamos vendo que a xente responde e que eso é beneficioso para todos. Este incremento basease no reforzo dos títulos de alta especialización que permiten ao alumnado combinar cursos ou materias de ciclos ou graus distintos para conseguir perfis concretos ou moi especializados. Ademais, imos intentar asustala cada vez máis o que se pretende, que a xente se forme para postos de traballo que se demandan. Tanto non tería ningún sentido estar facendo unha formación para postos non demandados e, ao mesmo tempo, desatender aqueles donde realmente as empresas, os autónomos que contratan xente están dicindo necesitamos xente formada e a necesitamos apta. Deste xeito, o próximo curso serán 24 as titulacións de alta especialización que se ofertarán en Galicia, 13 delas de nova implantación. Vai haber 24 títulos nesta nova oferta, títulos de alta especialización, que son 13 máis dos que hai agora e que responden exactamente a iso, ás demandas directas que estamos tendo de personal moi cualificado, moi especialmente cualificado e que, por lo tanto, que vai ter e ter un futuro laboral e unha inserción laboral de altísima calidade, con ademais titulacións, por así decirlo, made in Galicia, que só se van dar aquí porque son as necesidades que se están producindo en empresas e en postos de traballo aquí en Galicia. Declaracións de Rueda na que foi a primeira xornada deste Congreso de Mobilidade Sustentable e Medios de Transporte. O evento continuará ao longo deste venres con novas conferencias e tamén diferentes actos paralelos na zona exterior do recinto.